Toporroutó. Unha palabra que antes empregaban as maiores, as mamás e as avós, cando lle facían moitas preguntas, dicíanche, toporroutó, e como deixame en paz, toporroutó. Pero tamén se falaba que se chamaban as mulleres toporroutó as que iban de festa en festa, que lles gustaba moito bailar. Esa, eche unha toporroutó, por que non? Eu quero ser toporroutó, e vos? Sí? Sí. Pois entón imos comezar. O grupo de bailadoras e tocadores de pandeireta ten este caderno de campo, se chama. Xa está escrito por algúns compañeros vosos, Claro. Son cadernos que van de man en man. Recolledores de canteiras. No cabeza de fío, estamos na casa de Salomé. Niña pequeña, y no aprenderá todo. Jamás hará temerarios, déjala con nosotros. Aí marcaban o liño, facendo o ritmo. Tens que facer así, é fácil, non? Están aí, trúpele. Sí? Tocaban a pandeireta e iban, pois, como calquer cantante que vos gusta a vos. Aitana, pois mira, como Aitana de Rumba,